Nos aquí nunca pasou nada deso, nunca pasou nada deso. Un tren de mercancías que os vagos viñan casi prácticamente vacíos e descarrilou xusto aí no puente da Raia. O descarrilamento produciuse a poucos metros do apeadoiro de Curtis. Non houbo feridos, pero o accidente interrompeu a circulación entre Teixeiro e Oza dos Ríos, co cal quedou establecido un transporte alternativo por estrada para garantir a mobilidade dos viaxeiros. Viña un vagón ca rodas bloqueadas e foi o que provocou o descarrilamento. Os operarios continúan traballando para restablecer a comunicación o máis axiña posible.